Neste décimo aniversario, podemos decir que o Progalian é unha referencia para os outros servicios de emerxencia de España e para os outros servicios sanitarios do noso entorno. Pero tamén é un momento moi bo para pararse a pensar, para ver os resultados, para ver as áreas de mellora, para ver se é posible optimizar a súa efectividade e ver se ainda o podemos facer mellor. Nestes 10 anos, atenderonse 6.886 pacientes. 6.886 pacientes que foron trasladados para unha anxioplastia primaria polas unidades do 061. Deles, 283 presentaron unha fibrilación ventricular e deles lograron sobrevivir o 93%. Creo que só estes datos xa o avalan.